Ano novo e estratexia nova. Co arranque do 2019 tamén botou a andar Rañeiros da Ría. O colectivo foi creado para a xestión conxunta dos bancos de libre marisqueo dos Lombos, o Boído e Cabío. A unión de 6 confrarías da Ría de Arousa nesta asociación vai permitir que sexan directamente os pósitos os que decidan sobre a súa explotación ou recuperación. A gestión está nas nosas mans, e as medidas que se vayan a tomar están nas nosas mans, os topes que se poñan están nas nosas mans. Entonces aí podemos facer regeneracións, limpiezas, arados, traslados, vixiancias máis efectivas nos puntos de control, tamaños, de todo. É dicir, agora mismo, antes estaba pola parte da administración, agora o propio mariñeiro pode tomar decisións no que son os bancos de libre marisqueo, como son os das autorizacións de cada cofradía. No derradeiro día do 2018, o plan específico de Rañeiros xa foi publicado no Diario Oficial de Galicia. Chegar até ese punto non foi doado, atrás quedan longos meses de moito traballo, negociacións e infinidade de trámites administrativos. Levamos moito tempo barajando a opción de facer a asociación, agora finalmente fomos capaces a que nos cederan estas autorizacións do libre marisqueo. E nada, agora o que intenta é comenzar a andar, é dicir, os empeses nunca son bons e esperamos que as demais cofradías se incluyan. Dende Rañeiros reiteran ese convite aos pósitos que quedaron fora como Carril o Vila Xoán para que se sumen ao proxecto. Aquí as portas están abertas para todo o mundo, que é o que ten que ser finalmente. Paur nas rodas non llevamos a meter a nadie, teñen agora, xa che dixo, a partir do día 4 vanse a pechar o que son as zonas de libre marisqueo hasta o día 27, o 28 reanudaremos a actividade e pensamos que en estes 15-18 días que hai no mes de enero para que esas cofradías informen aos seus socios e como vai a pasar a ser a gestión, e se queren integrar ou non. Nós aquí o que temos son as portas abertas. Nestes primeiros días de vida o colectivo xa sufriu un revés. Rañeiros quedou fora de algunhas axudas da administración, segundo entenden dende o propio colectivo, por un erro de forma na solicitude. Sexa como fora, a asociación xa presentou alegacións para tentar facerse con eses fondos, segundo din, vitais para a continuidade do proxecto.